Pois hoxe o noso protagonista é o alcalde de Valdodubra, José Manuel Varela Ferreiro, por certo que debutaba na política municipal nas últimas eleccións e accedía á alcaldía, cumprido este mandato, o seu primer mandato. José Manuel Varela, moi bons días. Moi bons días, José Manuel. Antes de nada, pois como sempre, gracias por todas as facilidades para realizar esta entrevista. Agradecerche a ti que sempre estiveches pendente un pouco de Valdodubra e a verdade é que foron 4 anos que bueno, tuveron moito movimento e sempre estuviches cubrindo aquí a actualidade e agradecemosche esa atención por o noso concello. Políticamente foi máis tranquila que a anterior, non sei ti como viras a anterior. Sí, bueno, a anterior a verdade é que non estaba en política, pero bueno, sí, podese decir que foi máis tranquila, a pesar de que, bueno, máis ou menos o reparto entre partidos estaba bastante similar, esta, pois, foi bastante tranquila. Alcalde, rematamos a legislatura, estamos prácticamente xa preto da campaña electoral. Que balance nos podes facer destes 4 anos no goberno? A ver, bueno, para min, que debutaba en política, como ben dixeches, foron 4 anos, foron complicados, basicamente pola pandemia. Tivemos 2 anos de pandemia, que agora parece que ninguén recorda, pero bueno, estiveron aí e bueno, foron anos de tomar decisións que eran difíciles, pero bueno, o balance da legislatura para min é positivo. A verdade é que recollendo un concello como era este, que estaba moi paralizado, como dis, a anterior legislatura foi complicada, estaba, bueno, había facturas sin pagar, había moitas cousas aí pendentes, e a verdade é que penso que foi moi positiva, conseguimos activar proxectos que estaban aí paralizados, temos as contas ao día, e, bueno, a verdade é que penso que foi un avance, están encamiñados moitos proxectos que son para un futuro do concello, que van condicionar ese desenvolvemento, e a verdade é que contento. Seguramente pode quedar algo cuestión no tinteiro, pero vou plantear varias cuestións que creo que son interesantes. Unha delas, que non se fala sempre en todas as entrevistas, é dos servizos sociais. Que balance poden facer dos servizos sociais do Concello de Valdodubra actualmente? A verdade é que os servizos sociais, a verdade é que era unha das liñas máis importantes para nós, tomou maior importancia co tema da pandemia, obviamente, e a verdade é que estamos moi contentos, porque podoche decir varios puntos nos que se avanzou en horas de prestación de servicio de axuda no fogar. Triplicamos as horas que había, estábamos en torno a 6-7 mil horas anuais, estamos en torno ás 21.000, entón xa ves que o avance, esa prestación, pois é algo que chega directamente ás casas, a xente que o necesita, e a verdade é que foi moi considerable ese aumento. Estamos moi contentos por poder chegar a todas esas familias que lle podemos botar unha man. Despois implantamos servicios como atención temperá, algo que bueno, para a infancia a nós mesmo nos sorprendeu, porque é un servizo que empezamos a facer esta legislatura e que conte xa con 21 usuarios, creo que é, pois a verdade é que é algo moi importante e quere dicir que había unha carencia que se está cubrindo. Implantouse xantar na casa, implantáronse, xa digo, servizos de madrugadores, por exemplo, para establecer esa conciliación. Xa digo, de servicios sociais foron moitos os avances. Podemos destacar que recentemente acabamos de anunciar unha aula de tratamento preventivo de Alzheimer que penso que é un luxo para Valdodubra, xa que é creo que é a octava aula que se vai implantar en toda Galicia, e que esa octava aula veña para un concello como Valdodubra, pois a verdade é que é un luxo. E xa digo, pois traballando nesa liña, servizos sociais, pois unha das liñas máis importantes, sobre todo para os concellos rurais como é Valdodubra, que temos unha poboación moi envellecida e que temos que cuidar, por suposto. No apartado de obras, de infraestructuras, como podemos valorar e que podemos destacar destes 4 anos? A ver, no tema de obras, si ben é certo, como saliu tamén na prensa, que os primeiros anos foron complicados xa polo que se arrastraba anteriormente, é dicir, había moita obra paralizada, é dicir, era un concello que non tiñamos presuposto, entón houbo que, para poder activar toda esa inversión, houbo que poñer todo o día, entón foi un traballo duro. Afortunadamente témolo o día, e a día de hoxe podemos decir que temos activados en torno a 4 millóns de euros en obras, o que é unha locura para un concello como Valdodubra, que ten un presuposto anual de 2,5 millóns de euros básico. Entón, a día de hoxe, podo decir que estamos manexando un presuposto en torno aos 7,5 millóns, 8 millóns de euros, sin incorporar a última axuda que nos chegou da Unión Europea de 2,5 millóns, o cal, é dicir, vamos a traballar cun presuposto en torno aos 10 millóns de euros, cando o presuposto inicial dun concello como Valdodubra é de 2,5 millóns. Polo cal, xa ves que as cifras son dunha magnitude impresionante, claro.
Que a veces pois os cidadáns da PE chamamos a atención pois os retrasos ou as trabas que sufren os niveis do mundo da empresa privada e saber lo mellor e supoño tamén pois terás unha visión de empresario no seu día e tamén de alcalde, as trabas que hai para non só facer a obra, sino o proceso todo, non? Sí, a ver, obviamente hai uns trámites burocráticos que a veces desde fora non se entenden, claro, ou non se comprenden. Que pasa? Que, bueno, ao final a lei establece o que establece, hai que seguir os seus pasos, a veces gustaríanos, incluso nós, axilizalos, pero bueno, todo ten a súa tramitación, hai que seguila, e xa digo, afortunadamente conseguimos sacar eses atrancos que había previos, e a día de hoxe está todas as obras esas activadas, xa digo, hai máis de 3,5 millóns xa contratados, que están en execución, outros pendentes de firmar contrato, e bueno, pola nosa parte, pois, que cheguen esas obras canto antes á veciñanza e poidan facer uso e disfrute delas, por suposto. Alcalde, un dos temas dos que máis se falou, ti tampouco non obviaches o debate, a pesar de que se levaba falando, non sei se polo menos 20 anos, é do polígono industrial. Como podemos resumir o que se fixo e o estado actual dese polígono industrial? A ver, eu que vin desde fora, é certo que como veciño levamos escoitando falar do polígono industrial fai máis de 20 anos, claro. É dicir, legislatura tras legislatura todo o mundo tiña como proxecto facer o polígono industrial. A verdade é que foi unha sorpresa cando chegamos aquí e nos encontramos que o polígono industrial, a verdade é que non se fixera nada, é dicir, desde os tempos do anterior alcalde do PP, de Juan Baleato, que sí deixou aprobado ese plan sectorial, a verdade é que non se dou ningún paso. Entón, bueno, a verdade é que para nós era unha liña de traballo, é dicir, consideramos que un concello ten que ter un solo industrial para poder facilitar o desenvolvemento das nosas empresas, e se poden vir novas empresas, pois nós encantados, e a verdade é que nos puxemos a traballar nese aspecto. Debate, ningún, traballar, é dicir, por onde empezamos? Pois había que comprar o solo ou expropialo, é dicir, empezamos a traballar nesa liña, fixos unha tasación do sol, do que costaría esa expropiación, consignamos a partida presupostaria, e a día de hoxe fixeron os trámites, xa están ese trámite de expropiación xa está na fase de resolución de alegacións, e esperamos en poucos meses pois poder facer ese depósito previo, chegar a un acordo cos propietarios e xa tomar posesión dese terreo. Unha vez teñamos o terreo, xa temos o proxecto constructivo, é dicir, xa contratamos o proxecto de execución desa obra, o proxecto xa está aí. Xa tamén por outra banda, que este polígono industrial tiña un problema de suministro eléctrico que analizamos distintas posibilidades, bueno, pasamos de rondar cifras de 4 millóns de euros para o suministro eléctrico, cal nos parecía, bueno, unha locura, buscamos alternativas ata 2,5 millóns de euros, e a última opción que nos deron, que nos parece máis viable, pois é que xa se faga unha subestación dentro do propio polígono industrial, co cal para o concello o coste sería cero. Entón, pois, claro, moi interesante esa vía, estamos traballando nela, e xa digo, o polígono industrial, o solo está a punto de pasar xa a titularidade municipal, e o seguinte, traballar. Por outra banda, xa digo, o concello xa construiu a depuradora dese polígono, xa temos o sistema de abastecemento, de saneamento, xa na propia parcela para que se inicien as obras canto antes e poder conectar, e ao mesmo tempo, creo que na vindeira semana inician a construción do viveiro industrial de empresas, co cal xa vamos a ter esas primeiras naves que sirvan para que eses emprendedores, sobre todo para xente nova, pois que se anime, que teña unha nave para iniciar a súa actividade, e se lle vai ben, pois seguro que xa se animan a investir no futuro polígono. Por tanto, parece que non era tan complicado. Bueno, había que traballalo, é certo que había que traballalo, xa digo, a veces, cando inicias algo, pois, obviamente, a nós, cando nos puxeron encima da mesa que o suministro eléctrico costaba 4 millóns de euros, pois é algo que obviamente se che cae o mundo encima, porque, é dicir, habría que vender as parcelas a un precio que sería inasumible para calquera comprador. Cando, bueno, o traballas, buscas alternativas e ao final, pois, consegues unha alternativa viable, e como é este caso, pois xa que teña un coste cero para o propio, xa digo, para o propio concello, que ao final nós o que vamos é repercutir eses gastos nas parcelas, pois iso vai nos permitir vender a parcela o máis barata posible, que ao final nós o que buscamos é que as empresas se implanten aquí, que se creen postos de traballo e poder fixar poboación, que é as liñas estratégicas que necesita o Concello de Valdodura. Por iso, xa digo, cando das os pasos e ves que dese traballo, pois temos ese resultado e facemos viable algo que ao principio pois podía parecer moi complicado,
pois a animarse a seguir para diante e a traballar para que ese polígono sexa unha realidade canto antes. Xa compartimos noticias, tamén vimos, por certo, un vídeo bastante chulo difundido nas redes sociais do Concello. Como lle podemos explicar ás persoas que nos vexan como está o proxecto da Telleira e que se pretende facer aí? Bueno, a Telleira é algo que tamén durante anos se falou, porque ao final é un símbolo. Decíanme a min veciños, sobre todo veciños que emigraron, que cando viñan despois de anos, pois chegaban a Valdodubra e claro, cando vían a torre, que é ese símbolo, pois decían, xa estamos na casa. Pois bueno, pois por parte do Concello que se pretendiu foi un pouco recuperar iso. Por onde empezamos? A verdade, por comprala, porque tamén é certo que se levaba anos falando diso, pero era unha propiedade privada. Entón, durante esta legislatura, o traballo foi, vamos primeiro a adquirir esa propiedade, chegamos a un acordo co propietario, e adquirímola tamén a través dun préstamo a interés cero do Instituto Galego de Vivenda Solo. E unha vez que a propiedade era nosa, pois, bueno, pois agora é hora de poñela en valor. Consultamos varios técnicos, o último proxecto que se presentou, a verdade é que nos pareciu moi interesante, queda unha parte que se recupera, donde recuperamos ese patrimonio, porque ben, esa fábrica foi o inicio onde se fixo unha das primeiras electricidades que abasteciu o sistema eléctrico e de iluminación aquí do noso Concello, e a verdade é que nos pareciu interesante recuperar e conservar ese patrimonio que temos aí. Obviamente a torre tamén se recupera, e do resto de fábrica que está un pouco máis deteriorado e que xa tamén é obra nova, pois aí xa se construiu unha nova edificación que se pretende converter nun centro sociocultural que sirva para calquera actividade dos veciños. Entón, pois, bueno, a verdade é que o proxecto é moi interesante, xa contamos ca financiación tamén, porque volvemos a presentar a idea ao Instituto Galego de Vivenda Solo nos fondos de recuperación de patrimonio e concederonos esa axuda. Entón, pois xa digo, nos vindeiras semanas a ir á licitación e esperamos que se poida poñer en valor esa obra e disfrutarla canto antes. Está satisfeito ca relación cos seus compañeros do goberno? Digo eu que se levan mal, pois disimularon bastante ben. Sí, a verdade é que, bueno, teño que confesar que cando comezamos tiña as miñas dúbidas. Obviamente non é fácil un goberno, incluso cando tes maioría absoluta e son os teus propio equipo, porque a veces tes discrepancias, e aquí a verdade é que había que gobernar entre tres partidos. Entón, bueno, cando empezamos, obviamente, marcamos unhas liñas de traballo, todos estábamos de acordo que había que traballar para sacar o Concello adiante, pero obviamente pon respeto ese tema. A verdade é que eu teño que agradecer aos meus compañeiros, que foi unha legislatura, a verdade, moi cómoda. Houbo traballo, pero tamén sempre houbo apoio entre os compañeiros, e xa digo, entre todos, a verdade é que eu podo decir que traballamos como un só equipo. Teñolle que agradecer, xa digo, moito a todos a súa comprensión, a súa colaboración, e aí están os resultados. É dicir, acabamos a legislatura sen un maior altercado. Como ti dis, pois sería moi difícil disimular unha mala relación, e xa digo, dende o primeiro día, a verdade é que a relación foi inmellorable, e entre todos fomos tomando as decisións, como ten que ser, e acordando as liñas de traballo. O resultado está aí. Claro, porque, perdona que insista, non? Pero nun goberno tripartito, nun matrimonio de tres partidos e de varios concelleiros, non é fácil a compatibilidade, pois, das persoas partindo por un mesmo, non? E tamén, pois, a selección de proxectos en común, que non debe ser fácil, non? Xa digo, é algo que, bueno, a ver, é certo que eu debutaba en política, a miña liña de traballo era chegar a consenso entre todos, e así o planteamos desde o primeiro momento, é dicir, faz reunións de traballo, plantexanse as distintas opcións, e entre todos escollemos a que consideramos mellor. A verdade é que, xa digo, sorprendentemente o ambiente de traballo foi óptimo, e xa digo, o resultado está aí. Se houvese discrepancias, pois non houvese sido tan fácil pois iniciar esas liñas de pois todos remar por o polígono ou todos remar por recuperar a fábrica, ou, bueno, podía haber discrepancias que neste caso, xa digo, para nada, e a verdade é que penso que o ambiente foi inmellorable. Como alcalde teñolle que agradecer, porque obviamente é unha situación de traballo moi cómoda contar sempre co apoio dos compañeiros, obviamente. Era así o que te imaginabas da vida política da xestión municipal? A ver, é certo que eu pola miña profesión xa trataba con políticos, pero bueno, sí que
hai trámites burocráticos que obviamente vas adaptando a eles, a veces gustaría axilizar máis, pero tens que, bueno, adaptarte, e xa digo, polo resto, bueno, un pouco na liña, foron anos difíciles que tamén descolocaron un pouco, porque, bueno, o tema da pandemia, xa digo, non foi fácil e moitas veces incluso había que tomar decisións que tampouco tiñas moi claras, porque beneficiabas a uns e perxudicabas a outros, o sector da hostelería, outros que se viron perxudicados por ter que facer eses peches, pero estábamos xogando ca saúde da nosa xente. Entón, xa digo, foron tempos difíciles, pero bueno, a verdade é que eu estou satisfeito do meu equipo de traballo, e nada, preparado para seguir traballando. Vas volver a presentarte, iso é obvio, non? Sí, volveremos a apostar por completar eses proxectos que temos iniciados. E claro, a pregunta que se fai neste caso, pois, noutros concellos, conocemos listas, conocemos como vai ser a candidatura do PP de Valdodubra, vai haber novedades, vai haber incorporación de persoas de outras sensibilidades políticas, que nos podes contar, alcalde? A ver, a idea é que o Partido Popular de Valdodubra é un partido para todos, aquí colle todo o mundo. O único que se pide é que se queira traballar polo noso concello, bueno, vai haber algunha novidade, e tamén penso que se vai incorporar xente que poida complementar e que poida axudar a traballar. Xa digo, é un partido para todos, está aberto a todos, e pola nosa parte, pois animar a todos aqueles que teñan ideas para sacar a Valdodubra adiante e para contribuir ao desenvolvemento do noso concello, pois que se animen e que se incorporen, porque aquí o que fai falta é ganas de traballar e xente que axude a sacar este proxecto adiante. Home, esta campaña será diferente, non? Xa non será a primeira, e máis agora vas cunha bagaxe de goberno. Sí, bueno, obviamente é distinto cando xa gobernaches 4 anos como cando te incorporas por primeira vez á política. Bueno, o traballo está aí, xa digo, iniciamos proxectos que, como o tema do polígono industrial, que son proxectos a largo plazo, porque, bueno, son obras moi importantes, pero que penso que son esenciais para o futuro do concello. Por iso penso que debemos seguir traballando nesa liña, e bueno, agora o povo é quen ten que decidir o rumbo do concello. Alcalde, cales pensas que deben ser, pois, as prioridades para o futuro deste concello? Cales son os puntos fundamentais? A ver, un concello como Valdodubra, basicamente, temos que partir do análise da poboación. Temos unha poboación envellecida, moi envellecida. Entón, o que está claro é que os concellos o que non poden é perder poboación. Entón, esencial, fixar poboación. Fixar poboación. De aí que unha das liñas para fixar poboación é crear postos de emprego. De aí o polígono industrial. É dicir, a día de hoxe é certo que hai xente que cuestiona que o polígono industrial chegue tarde, que bueno, é certo que se estuvese hai 20 anos contribuiría ao desenvolvemento do concello. Pero o que está claro é que un concello ten que ter un solo industrial para que quen queira emprender poida emprender, ou quen queira ampliar unha actividade poida ampliar. Entón, o polígono industrial para nós é esencial para que esa actividade non se frene, que poida haber un sector productivo que este aí, e obviamente, pois, se creamos postos de emprego, pois moita xente vai decidir que Valdodubra sexa o seu lugar de residencia. A partir de aí, cales son as outras liñas de traballo? Como dixen, temos moita xente maior, o cal hai que coidala, estamos nesa liña, de aí que servicios sociais pois se incrementase ou triplicase as súas horas, é dicir, a día de hoxe mercamos unha furgoneta para facilitar tamén os traslados da xente maior. Estamos traballando, bueno, hai unha aula para xente maior, para actividades físicas, para tratar ese deterioro cognitivo. Afortunadamente, contamos con esa aula de tratamento de prevención de Alzheimer e estamos traballando na liña de ter unha residencia. É dicir, o Concello de Valdodubra presentou ao Consorcio Galego unha proposta para construir unha residencia. Afortunadamente, o Concello de Valdodubra conta co terreo, e a día de hoxe temos 3 millóns de euros de remanente, en torno a 3 millóns de euros, co cal, eso permítenos ter capacidade para facer esa obra, e consideramos moi importante que a xente de Valdodubra, a xente maior, que por distintas causas pois non pode estar na súa casa ou a familia non poida coidar, pois que poida pasar eses últimos días no noso territorio. Entón, xa digo, o da residencia, por un lado, parece esencial, crear postos de traballo, porque está claro que temos que facer que a xente que se quede aquí en Valdodubra, que viva aquí, e por outra banda, pois unha das liñas de traballo na seguinte legislatura, se o povo considera que temos que seguir, vai ser facilitar solo para construir vivenda.
porque está claro que a día de hoxe é complicado porque o que ten unha vivenda en Val do Dubra, a mellor non a vende ni na alquila, pero hai xente que quere vivir aquí e que ten complicacións para buscar un sitio para vivir. Entón, xa digo, unha das liñas estratégicas, se seguimos gobernando, vai ser facilitar solo para que a xente poida construir vivenda e a un precio que sexa asequible. Porque temos que xogar, que somos un concello que estamos a 20 minutos de Santiago de Compostela, e podemos dar unha calidade de vida que ao mellor non pode dar un concello como Bertamiras ou outros que sí compiten en vivenda plurifamiliar, pero non en unifamiliar. Entón, agora que a pandemia nos enseñou que vivir no rural tamén pois, ten as súas ventaxes, pois vamos a apostar porque Val do Dubra sea un sitio apetecible que a xente escolla para vivir. Xa digo, vai ser unha das liñas para facilitar eso e que a xente pois, que escolla o noso concello. As sensacións son sensacións, evidentemente non son datos nin a matemática, pero aquí falamos coa persoa, tamén nos interesan os sentimentos e as sensacións. Cando, polo que fala vostede na rúa coa xente, ou xente que ven por aquí, vostede ten a sensación de que o povo de Val do Dubra aproba este goberno? Ten a impresión? A ver, eu penso que o povo de Val do Dubra é consciente do esforzo que fixo este goberno, é dicir, cando salimos das anteriores eleccións, víamos un mapa político completamente desagregado, que decías, Dios mío, como vai acabar isto? E a día de hoxe, a política sempre política e de partidarios de todos os cores, obviamente. Pero eu penso que a xente sí aproba o que se fixo. É dicir, investiuse moito tempo, moito traballo en proxectos de calado, é dicir, ao mellor non en proxectos que ves de hoxe para mañán, pero en proxectos que van condicionar o futuro o desenvolvemento do noso concello para décadas. Entón, pois eu penso que a xente valora eso porque ao final estamos sempre falando, sobre todo nos concellos rurais, de pois estamos perdendo poboación, que pasa con estes concellos, que temos que facer. Entón, eu creo que hai que cambiar a política típica de traballar no que facemos de hoxe para mañán e pensar nun futuro que cambie o destino do concello. Entón, xa digo, os concellos rurais teñen que ofrecer algo que permita captar poboación e que os concellos non desaparezan, que cada vez demos máis servicios, que cada vez teñamos máis poboación e que isto permita o desenvolvemento da zona. Entón, xa digo, traballamos nesa liña e eu penso que vai ser valorada pola poboación, obviamente. Que che costou máis, adaptarte ao sillón do despacho ou apetar polas portas? Bueno, a ver, os dous traballos son, xa digo, son complementarios e son tamén independentes, é dicir, no caso de tratar ou falar, petar nas portas ou tratar coa xente, no meu caso estaba acostumado, o sea, ese non é o problema. Afortunadamente coñecía a maioría da veciñanza e tes ese trato persoal e cercano que ao final tamén penso que é o que se busca nunha alcaldía. E no caso do traballo de sillón, pois a verdade é que tamén estaba acostumado, non me sorprendeu e a verdade é que a experiencia é moi boa. Por miña parte, simplemente quería facer unha mención, falamos de servicios sociais, falamos de infraestructuras, pero agora que acabamos de ter as feiras de abril, tamén que vemos como habitualmente hai actividades, tamén poñer un pouco en valor, se me permites, a oferta cultural que é no concello, non? Sí, por suposto, a ver, un concello era o que estábamos falando, non é solo obras ou non é solo outro tipo de trámites, é dicir, tamén temos que ter unha oferta cultural, ao final a xente que vive aquí temos que ter algo máis. E xa digo, pois, por exemplo, as feiras de abril foi unha liña tamén que nos presentamos na campaña, os compañeiros apoiábana perfectamente e nos traballamos en recuperar toda esa tradición e cultura que temos. É dicir, desde as cabalgatas, recuperando a cabalgata de Reis, que ben é certo que dá traballo un día solo, pero a verdade é que fixemos co traballo de todos, con as cabalgatas espectaculares que eu penso que si valen a pena, porque xogan ca ilusión dos nenos e xa digo, hai que poñer en valor todas esas tradicións que temos. As feiras de abril era algo que tamén, perdera un pouco de ritmo e xa digo, fixémolo ano pasado despois da pandemia, a verdade é que as expectativas de asistencia desbordáronos. Este ano superamos aínda as expectativas e eu penso que todo é resultado do traballo e aí está. Ao final, pois Val do Dubra, por exemplo, nestas últimas feiras que mencionas, pois achegáronse aquí ao noso concello milleiros de persoas e iso afortunadamente é algo moi bo, porque moita xente nin coñecería o noso concello e aí estamos, temos esa oferta cultural, de paso que chegan a Val do Dubra, pois poden disfrutar de outros tesouros que temos, como, xa digo, a fervenza que ti foches visitar, o miradoiro,
temos un atractivo cultural e paisaxístico de natureza que é impresionante e convidar a todos a coñecer o noso concello, por suposto. Pois, alcalde, de verdade que moitas gracias pola túa participación nesta entrevista. Non sei, deixo este espazo por se queres engadir ou comentar algunha cuestión que nos poidera quedar no tinteiro. A ver, non moito máis que comentar, bueno, a última nova que nos chegou, que, como sabes, concedernos unha subvención dos fondos europeos de 2 millóns casi e medio de euros, algo sorprendente tamén, e foi unha aposta, verdade, que deste goberno que, bueno, cando a presentamos parecía un soño, unha ilusión, bueno, conseguir estes fondos para a mobilidade sostible, para ter unha senda ciclopeatonal que vai unir os dous principais núcleos do concello, Bembibre e Portomouro, que vai ter o río Dubra ao seu carón, pois a verdade é que penso que case é un soño feito realidade, porque vamos a ter aí unha zona que é impresionante, que se vai poñer en valor, e que poucos concellos van poder ter estas características, e xa digo, ao final do traballo sae todo, aí están os resultados, e esperamos que canto antes se poida poñer esos recursos a disposición de toda a poboación e de todos os visitantes que quieran visitar o noso concello. Como se facía antes nas cartas por data, que era unha pregunta que tiña na mente que casi me pasaba. As administracións están apostando por a colaboración entre concellos, cos obradores de emprego. Valdubra é unha mostra de cooperación, por exemplo, con concellos como Trazo no tema da maquinaria. Crees que esa ten que ser unha línea na que se debe profundizar? Sí, por suposto. A ver, a cooperación entre concellos é esencial. Básicamente, somos unha administración pequena, sobre todo no rural, e esa colaboración permítenos a veces pois, acceder a servicios que non podríamos ter. Nos, por exemplo, mencionas Trazo, que facemos colaboración para pedir subvencións para comprar maquinaria, para compra de vehículos. No caso, por exemplo, de Negreira, pois temos colaboración con Negreira para o servicio de atención temperá. Pois ao final, todas esas líneas de colaboración son moi importantes e son, xa digo, esenciais para poder dar uns servicios que nós por si sós non poderíamos dar. Entón, pois, se nós seguimos traballando, ou a persoa que veña, supoño que seguirá por esa liña, mantendo esas colaboracións que permiten, ao fin, pois, xa digo, cada vez prestar máis servicios e darlle o mellor servicio aos nosos veciños. José Manuel Varela, moitas gracias. A ti, un saúdo.